O Concello de Lousame investirá 4.000 euros en bolsas de transporte para alumnos que cursarán estudos universitarios ou de ciclo superior. As bolsas oscilarán entre os 150 e os 250 euros e o prazo de solicitude estará aberto ata o 7 de outubro. Unhas axudas ás que o Concello de Lousame destinará unha achega de 4.000 euros, de xeito que as bolsas oscilarán entre os 150 e os 250 euros. As solicitudes deberán presentarse no Rexistro Xeral do Concello antes do 7 de outubro. Os requisitos para poder optar a estas axudas son estar empadroado e con residencia efectiva en Lousame cun mínimo dun ano de antigüidade, ter cursado estudos universitarios ou de ciclo superior nun centro público de Galicia no curso pasado e que a unidade familiar non supere a renda per cápita anual de 9.000 euros. As rendas per cápita inferiores a 5.400 euros recibirán unha axuda de 250 euros e as situadas entre 5.401 e 9.000 euros recibirán 150 euros. Para a concesión destas axudas, o Concello de Lousame ten establecidos uns criterios de valoración de solicitudes nos que prima a compoñente económica da unidade familiar, onde se favorece as rendas máis baixas con ata 10 puntos. Tamén se valoran con ata 3 puntos a situación de desemprego de algúns dos membros da unidade familiar, así como outras situacións sociofamiliares. Recibirán 2 puntos as familias numerosas e aquelas solicitudes cun membro afectado por minusvalía física, psíquica ou sensorial.